que gobernan actualmente o noso país, o bipartito PSOE e BNG, para eles nós non somos un concello amigo. Que pasou co temporal? Eso que lle chaman a tormenta ciclónica atípica Klaus? Que organización houbo? Quen se puxo en contacto con nós? Que fixeron para axudarnos? Nada. Nada de nada. Nin siquiera se molestaron en preguntarnos como nos iba. Eu creo que neste desastre natural moitos veciños perderon moito. E por comparar, casi me atrevería a decir que o Klaus é para o bipartito o que no seu momento o mellor foi o Prestige para o PP. Deberían falar do despilfarro que demostraron durante 4 anos, de cousas estranas que inventan con nomes pomposos que ademais non serven para nada. Temos os pactos territoriais para o emprego, as unidades de promoción e desenvolvemento, un comecartos que aínda non sacaron ningún proxecto adiante. Quizá, tras 4 anos de bipartito, podamos decir que estamos mellor que co PP? Non nos enganemos, é o mesmo can, pero con distinto colar, e para colmo, máis caro. Eu non me resigno. Eu non estou disposta a afrontar cada 4 anos as promesas vacías de que non ten a intención de cumplilas, de que xa nos demostraron non terlle amor a nosa terra, pero que si vos vou pedir é que reflexionedes con calma. E veredes como este país noso necesita dun cambio, precisa de xente que conte con ilusión de participar nun proxecto diferente, que non se resigne ao que hai. Non só vou a pediros o voso voto, vou-vos a reclutar para esta revolta, para esta causa. Os pediría que nos apoyárades levando esta mensaxe, convencendo na xente, nos medios de comunicación libres, como pode ser internet, cos amigos en todos os ámbitos. Está claro que na red de clientelismo e de enchufismo político do panorama actual fai falta sabia nova e fai falta, como decía, unha pequena revolución. Nos queremos propoñer unha Galicia armónicamente integrada en España en Europa, sen antagonismos, acabando xa con ese nacionalismo que é usurpado e monopolizado por uns poucos que son intolerantes e antigalegos o empregan como arma arroxadiza entre todos nós. Esta guerra lingüística na que nos queren meter non existe. Sempre convivimos, galegos e castelán parlantes, sen ningún problema. Nunca houve ninguna guerra. Ahora queren nos enfrentar dun lado, de outro, sempre centrar os debates en temas que non son os que realmente nos preocupan, como pode ser a economía e o emprego. Don Manuel Fraga Iribarne, que ten moitas cousas boas e ten malas, como todo o mundo, hubo un momento que estuvo de prepotente e quitou e dixo non quería, digamos, partidiños pequenos que o estorbaban, el ganaba por maiorías absolutas moi amplias e obrigou do 3 ao 5%, dicir, o porcentaxe, para entrar no Parlamento. Isto quere dicir que miles de galegos non van estar representados doutros partidos pequenos ou que seña cando a lei de proporción non pon nada. Somos das poucas autonomías españolas que é tan difícil poñer a porta para entrar. E para iso temos montado unha estrategia que é usar os internets, seguir falando con toda a xente, pero ademais queremos poñer a comarca de Ferrol como referencia para que deixe esta comarca de ser, como subo hasta ahora, unha das comarcas máis engañadas e transformándose a sí mismo en unha das comarcas máis sumisas e máis, se queredes, atontadas de todo o, digamos, a comunidade galega. Galicia viveu sempre unha crisis latente e ora, encima de nós, salta esta gran crisis que ven desde fora, pero que xa nos pon a poñer en unha situación igual co médico enfermo cando vai á residencia, nós estamos na UBI. Centos de veciños e de persoas da comarca norte da provincia da Coruña e a parte norte da provincia de Lugo, esa autopista que podía entrar directamente a Francia e levar un intercambio de mercancías entre os polígonos industriales de Xove, do norte de Lugo, etcétera, había que metela por Mondoñedo e por aí se mete e por Villalba. Prometeron a variante de alta capacidade para o ano aproximadamente 2008, me parece que tiño eu papeles, 2007, a María Teresa Taboas nunha entrevista en Ferrol no 2009, como vedes non hai ni unha pala, non hai nada traballando. Este é
a comarca que máis sufreu na democracia de desengaños. E hai que recordar que o presidente, señor Touriño, foi o director xeneral de infraestructuras, no tempo de Felipe González, antes que Aznar, no tempo en que aquí sufrimos 20 anos de atraso nas autovías para entrar en Galicia. E desto o pueblo non o ten que esquecer. Al lado da urna debía de haber un documento, debía de haber unha cousa que puderamos demandalo, porque roubar o voto é o máis fácil. Prometer non ten cancelas, non lle costa nada. Nosotros somos non como ese Espartaco que poñen no vídeo que loita contra o imperio e contra os centuriones romanos e que, digamos, ese vídeo que está aí por aí e que é un insulto á figura de un home que loitou por a liberdade dos povos e dos esclavos e poñen a Quintana de libertador. Eu me digo contra quen loita Quintana se nós temos que loitar e evitar que Quintana se convirta en ditador da nosa terra. Somos 2.800.000, non chegamos de galegos, o mismo que fai 12 anos. Gracias que foron chegando algúns inmigrantes e foron tentando a población. Pero en Galicia morren moitos máis dos que nacen. Polo tanto, vamos para baixo. Fai 6 anos, fai 5, fai 4, cando tiñamos o auge da construción, calquer rapaz que fora economista, que fora informático, que tuvera unha enxenería, que fora médico, que tuvera unha carreira universitaria dun nivel tecnolóxico alto, en donde traballaba. Aos 100 e pico mil que están entre 18 e 20 anos, os compadezco, porque teñen, como sigamos con estos, teñen un futuro dun túnel negro sin fondo. Non hai solución para os 200 e pico mil parados, e menos vai haber para esta xente xoven que nace a vida e que ten por aspiración traballar, comprar unha vivienda, poder desarrollar su proxecto vital. Pero o Bloque era que dixo que non as autovías de Galicia. O Bloque é que nos meteu en Narón unha leña con manifestacións, con paus, con encerrar no Concello, porque non quería os polígonos industriales. Están aí nas atas do Pleno. O Bloque votaba que non a entrar en Europa. O Bloque fai 6 anos, no Pleno do meu Concello, dicía que non se poñían poñer máis cementeras porque había que regular as industrias que viñan, e eu estaba deseando de que viñeran industrias de calquer tipo, porque cada vez que hai un posto de traballo collíamos unha festa. Si queredes un fillo que se meta e teña chollo, meteron no Bloque. Todos entraron co carné na boca. E ora, cando teño un fillo que quere optar a esas plazas, lle dan 5 puntos por entrar a dedo. Se o chega a facer fraga, o queiman os sindicatos. Sabedes que teñen máis asesores co presidente de Brasil, Lula da Silva? O sabíades? Sabedes que multiplicamos por 2 os asesores que deixou o goberno de Fraga? Aquí non estamos dicindo que vamos crear 50.000 postos de traballo, nin que vamos, eu que sei, facer maravillas. O que dicimos aquí é que é posible darlle a volta a esta situación. Non temos que impoñer nada, pero queremos que vos e nós debemos de unirnos e levar un mensaje de esperanza. Isto vai mal, isto non hai Dios que aguante, e Galicia ten outra solución. Non tendrá a gran solución, pero ten que ter outra solución. A traballar en este camiño e a trasladalo a vosa familia, a vosas empresas, que se cree unha corriente de opinión en Galicia que vote pa fora o caciquismo, a oligarquía política e que, desde logo, evite que nos vayamos a un precipicio sin fondo.